Bueno, pois eu creo que despois de estar tocando aí no proxecto que Chisco Feijóo fixo co seu disco, pois, bueno, xa nos conocíamos antes do ambiente así máis da música popular en Vigo e por aí, e entón, nada, eu, pois, creo que lle dixen chego a ti, non xa? Si, intentamos facer un pouco unha cousa un pouco máis amplia, de máis xente, e ao final non chegar a funcionar. Creo que un pouco a sinerxia nos levou a xuntarnos e a propoñer... A sinerxia hai que che dixen eu Sí, para tocar xuntos. a propoñer formalizar o asunto pola túa parte, sí. Digo, eu claramente o objetivo así de facer música popular, directa para o baile, ser unha formación móvil e facilmente transportable e poder ter traballo co proxecto, que é do que se trataba. Sempre quixen facer unha cousa de poder acompañar a voz e por eso Xan canta tan ben e toca tamén a gaita que, bueno, por aí nos apetece un pouco os dous, non? Pois eu basicamente pensar en facer un repertorio basado, o sea, popular, darlle un envoltorio así un pouco cos recursos que temos, da armonía, do ritmo, e facer unha música moi directa, sin estar moi adornada nin nada, simplemente así, pois eso, directa e pensada para o baile, ca súa proposta e os seus pequenos arranxos e enerxía. Si, un pouco a hora de montar o repertorio, solo nos fijamos en que a música sea orientada ao baile, porque como funciona a nosa música, e a hora de montar o listado de temas, pois van os soltos e os agarrados, e un pouquiño é a sensación estética que queremos dar e pensar xa dunha maneira máis participativa en cuanto ao espectador e en cuanto a que lle apeteza bailar e unirse. Eu creo que sempre hai ou polo menos no que me toca así a nivel persoal, de facer así algunhas propostas ou adaptar un pouco as cancións, por de toda a vida un pouco adicándose a traballar nas aulas, a traballar nos escearios, pois un vai coñecendo o repertorio, lendo cantigueiros, consultando diversas fontes, non? Porque che toca moito a música popular, faiche sentir algunhas cousas que outra música pois igual non é capaz, e por eso te dedicas un pouco a isto e o repertorio pois vai aparecendo. Eu, como non tuve acceso nunca a vivilo na pel de pequeno ou a traballar coas informantes ou cos informantes, pois casi sempre de tirar de repertorios que hai libros estupendos, e a partir de aí a miña maneira de traballar polo menos é coller unha idea dunha melodía e construir, sempre facer outras melodías ou cambiar cousas e cas letras igual, un pouco así a maneira de facelo. Ben que partimos desde un punto de voz e acordeón e agora estamos a meter violín e un pouco ampliar as nosas sonoridades, e iso tamén nos leva a escoller un certo repertorio con unhas sonoridades ou unhas escalas ou o que sea, ou ritmos diferentes. Pois eu penso que desde hai uns poucos anos para aquí tuvo un repuntamento a música galega por grupos que exportaron as nosas músicas e a nosa identidade, e iso deu un empurrón no consumo, pero aínda así é moi difícil exportar a música galega. Pero a par deso sí que deu un empurrón en cuanto a nivel asociativo en Galicia e fora de Galicia, aumentara o interese por aprender e por achegarse a nosa cultura musical, sobre todo, sí. Bueno, nun contexto así de revival que está habendo a nivel peninsular, non? Incluso europeo, das músicas populares, sobre todo o repertorio vocal, pois hai unha conexión dos diferentes países e culturas en participar dese revival e creo que de repente pois pode haber un pouco máis de conexión con todos esos territorios. Inda así, pois, eu creo que tamén seguimos funcionando como país, Galiza, e
e seguimos nutrindo. É difícil que un artista como lle pasou as Tanxugueiras, que pegaron ese pelotazo tan grande e tan merecidamente, gracias a, bueno, pues, a esas cousas das redes sociales e o talento e tal, pero é difícil manter eso no tempo e ser capaces de ter produtos cos que sair fora, tocar, e, bueno, o Padornelo e a Canda siguen sendo altos. Sí, un pouquiño que haxe esa demanda de fora para a nosa música e para o que facemos, ten que vir por un apoio dende o noso país cunha infraestructura que poida soportar un mercado da nosa cultura, e que o apoie e que sea capaz de envolvelo e de vendelo ben xa desde o noso país. Bueno, sí, a cultura das industrias musicais, que en Galicia, pois, tampouco é que este, bueno, é sempre os espellos do flamenco, da música irlandesa, da música bretona, de todos estes sitios ou destes todos lugares, países que teñen da súa música un potencial que cubre moitas cousas, non só da música, sino Oxalá. da economía, da sociedade, bueno, é eterna a cuestión. Sí. Ora, de como nos ven desde fora? Pois non sei, a verdad, non teño nin idea, depende de onde fora, pero non sei, non teño nin idea de como nos ven. Bueno, eu creo que son imparcial facendo valoración de todo o que sucede en sedes, porque creo que son, casi me podo considerar inda que hoxe non traballara aquí, solo viñera a tocar, non traballara nin da produción de evento, nin de nada desto, son un fan da asociación e partícipe, e a mí me pareceu que estivo moi ben a presentación do compañeiro Felpeto, do libro, que foi unha charla moi amena, o xantar comunitario, e nós fixemos o mellor que puidemos, a xente bailou, un día bonito, non? Si, eu sei que Carlos sempre que fala de sedes, pois éncheselle o peito bastante, entón, pois, chegar con esa sensación de querer mostrar un pouquiño o que facemos a xente que che acolle, pois xa está todo facilitado.